Estudas, traballas? Traballo na hostelería. Hostelería? Sí. Adivina en que podo dedicarme. Ni idea. Multitarea, que hago o que sexa. Son figurante para series e películas. É que eu teño unha pequena minusvalía, entonces é o que podo facer. Non é todo mal eso. A mí de primeiras así, para coñecer a persoa, non me importa o tipo de minusvalía que teñen. Todos somos persoas. Eu sofro dun trastorno conversivo. Eu non sei. É que consiste, non sei que consiste. Traumas que hayas pasado na infancia. A mí me diagnosticaron aos 22 anos. Xa no instituto tiña algúns síntomas, pero non caía en que era. Podía ser nervios, o que sexa. Pode darme un desmaio ou unha convulsión. A mí só me poñen de lado, eu desperto, estoy como nova. Así de simple. Bueno, levei unha impresión. O que quera estar comigo ten que quedarme con mis pros e meus contras. A ver que non é malo, ten cura nun futuro. Non hai problema ningún. Ai, alegrome. Eu sufrín bullying no colexio. Bueno, na gardería, colexio, instituto. Foi horrible, a verdade. A miña nai sempre decían non te metas con ninguén, non insultes, non... Yo me dejaba. Yo dejaba que me golpearan, yo dejaba que me humillaran. Yo non decía nada a meus pais, yo decía a miña nai, non que me doa a barriga, non quero ir a clase, non... Hasta que me escoitou falar con meus primos. Como te que pegar? Non, dime a verdade. Sí. Non pude terminar os meus estudos porque tiven un problema de saúde porque un compañero tiroume por as escaleiras. Joder. Eu non quero que ninguén pase polo mesmo que eu pasei. O bullying parece algo que se debería evitar sempre. Aún hai moito bullying que os profesores ocultan. Eu non tuve a nadie que salía a defenderme. Entonces eu axudo aos rapaces que sufren bullying. Dicir, mira, enfréntate, loita, non deixa que te pisoteen ni nada.